O prazo para pechar a investigación remata mañá ás 3. É o tempo que tes para explicar eses desaxustes nas contas do xulgado. Que barbaridade! Como me poden faltar 3 millóns? Faltarnos, Pitusa, faltarnos. Eu parece que me acordo dun pago de 3 millóns, pero a quen lle fixemos? A quen? Merda, xa me acordo. Xa sei para quen eran os 3 millóns. Foi unha indemnización por un accidente de tráfico. Accidente co trator. Sí. E no xuizo deranlle 3 millóns por danos e prexuizos. A quen, a quen? Que eu lle ingresei na súa conta antes de que asinara a executoria. E iso que é, Pitusa? O recibo, como a quen di. Pero como, por Deus bendito, se me puido escapar un pago de 3 millóns? Serías capaz de mandar o cárcere a Carlos e a Pitusa, desalmado. Agora vou ter eu a culpa de que os outros fagan desgobernos. Pero que desgoberno nin que jato morto. Desgraciado. Oi, estadesme quentando a cabeza e vou perder a memoria de todo, Pero Paco, mira. Métenche os cartos con toda confianza, Paco. E agora... Francisco. E agora ti vas e non lle queres firmar o recibo logo, Pero quen dixo que eu que non... Facerlle favores a un marulo como este. Había de ser eu. Sen faltar, eu son honrado. Sí, como a sata de bastos. O que non tes é respeto ningún pola lei, Francisco. Paco, merda! Eu calei estou en paz. Pois a lei non deberá estar en paz contigo, bandido. Que había que facerse era embriarse de arriba abaixo como no farjuez, encherche de plumas e como unha jaliña e levarse arrastro polos toxos adiante. Ou colgarse como cos cuatreiros, entendes? Ai, sí? Sí. Pois agora, non asino. Pasa de diante de mí se non queres que che troe, senura. Para, curras, para! A primeira en Mouralo vou ser eu. Nunca tanta vergonza pasei na miña vida. Malo, home, delincuente. E como o atopastes? Polo cheiro, excelencias esa. Pola boca morre o peixe, esta é dos vos. Estaba na cociña da súa casa comendo unha empanada de berberechos con cuncha e todo. Ben disposto a solucionar este asunto? Veño, sí. Daquela confirma que lle foron entregados os 3 millóns. Confirmo, sí. Entón, quere asinar, ou que? Sí, non estaría ben que persoas inocentes foran á cadea por un despiste de nada. Aquí, non? Todos pensan que vostede é un herói. Agora xa todo está no seu sitio. Pois eu empezo a preguntarme cal é o sitio de cada cousa. E a che pedir se querías vivir comigo. Pero... así? Como? Pois mira, xo dixen, e non é para tanto. Non sei, pero agora non podo decidir. Pois se non podes agora non vas poder ser nunca. As cousas así... é mellor que deixemos de vernos. Elena, eu non quero iso. E que queres? Podesme dicir, por favor, o que queres? Estánse che xuntando moitas situacións difíciles últimamente, Carlos. Necesitas descansar. Vouche dar unha baixa. Iso non creo que solucione nada. Terá sido culpable. Home, cun jabán así é calquera xuiz. Evaristo, fai o favor. Pedinche que recolleran a prensa atrasada. Non que te vestises do intruido. Puxen un pouco para que te ollas enrujas, Pobre Carlos. Cando o verei outra vez vestido así? Se queres poñelo de cando en vez. Para que non nos trañes a él, claro. Non se trata de eso, Evaristo. Boto de menos un xuiz, claro que sí. Pero, sobre todo, preocúpame. Ai, preocúpache. Pois, estando de baixa, cobra igual. Ai, que carallo. Non entendes, Evaristo. Carlos está mal. E nunha persoa así as depresións son moi perigosas. E non quero nin pensalo. Ese é capaz de colgarse dunha vija. Oi, cala a boca, non digas barbaridades, Evaristo. Ou tirarse a mar de cabezas. Casos peores se viron. Calquera día aparece boiando aí e... Nada vai todo canto María fiou. O xuiz, as sentencias, todo. É todo pola miña culpa. Estando tan só e con ese carácter tan introvertido, é capaz de tomar unha decisión equivocada. A decisión equivocada xa tomou. Cando se meteu o xuiz. Que ninguén lle mandou. É máis cando me multou a min por ir aos percebes en veda. Que aí tamén se equivocou. Eu atada de pés e mãos. Que podo facer para axudarlle? Pitusiña, estás me derretendo de vez, Oístese, vai chegar o día da boda e vas nadar no traxe. Eso se non hai que apresar a ceremonia, que xa veremos.
A ver, muller, falando de boda, por que non pides uns días libres aquí no xulgado? E ti estás tolo, Evaristo. O xulgado sen xuís. O xuís con pé aquí e outro alá. E dame ti falando de vacacións. Home... Alto aí, Eu non che falei de vacacións. Eu dixenche pedir uns días libres, que é distinto. Para gobernar a nosa vida. Temos que ver onde imos de lua de mel. Que o mundo é un mundo de grande. Evaristiño, eu non deixo o xulgado por nada do mundo. Mira ben o que che dixo, E menos nestas circunstancias. Pero pides uns días, aunque sea poucos. E imos a algún lado. Levo-che a San Andrés de Teixido. Que xa sabes que o que non vai de vivo, vai de morto. É que estou vendo o desenlace fatal, Evaristo. Xa estou vendo. Non me caje nada, como perdo oportunidades de calar a boca, meu. O que ten Carlos é unha depresión de cabalo. De cabalo? É o de cabalo de... meu pai. O xuiz tamén anda na droga, lo. É que é normal, home, que teña unha depresión é normal, porque estando a piques de entrar no caldeiro, a min pasoume en Turquía, lindiña, é para aguantar esa tensión é que hai que ter un par de xoguetes, Aló. Está claro que Carlos non nos ten. A ver se madura dunha vez. Madurar é... anda por aí como un fijo paso, Non sei que máis ten que madurar. Mira, Elena, non seas injusta, Se te vise nesa situación, a ver como saías desa. Eu non son injusta. E ademais só dixen... Cala ti, a culpa é túa que o deixaches cando máis se necesitaba. Se mañán aparece colgado dunha vija, xa verás, ha de ser... Pero sempre ha de falar o máis pintado, E non te metas na miña vida, Que a ti nada che importa. Mira, foi un conxunto de factores. Ese tivo algo que ver, non crees? Mirade, se queredes murmurar da xente, comprades unha revista do corazón. Eu non lle teño culpa da depresión de Carlos. Pois eu non podo dicir o mesmo. Non pode dicir o mesmo de que... Oi, xa estamos, O que teño que dicir aquí son eu. Porque eu non dixo que o factor de aquela que non afetara, pero o que desgraciou o xuiz, foi este. Non foi outro. E máis tamén quería desgraciar a Pitusa. O que? O que acá? Pasa que Pitusiña aguantou ben a depresión é porque me ten a min, claro. Vai rica. A cousa é que sí, dunha viga, é que tamén estamos dunha viga. Dunha viga non vai aparecer xa primeiramente porque na súa casa ten placa. E despois, o que pasou xa te dixo eu, que rompiu da tensión, da presión. A presión é sas. É un estrés moi grande como para soportalo, Así. E non sei, Anselmo, ti poderías falar por esa boquiña, meu rei. Mira como estamos, A mente humana é vos como unha caixa registradora e a de Carlos ten a maquinaria, digamos, fora de punto. Anselmo, esas depresións afectan a todas as idades por igual? Non. Canto maior és, máis recursos tes para sobrelevalas. O malo é se te collen cando és novo, que entón sí que che poden deixar secuelas irreversibles.
As rochas sedimentarias de orixe química fórmanse a partir de sustancias disoltas na auga, como, por exemplo, o cloruro de sodio. Hai 3 tipos de rochas sedimentarias. Con ese par de ollos que parece leitujas en flor. A ver, como podemos saber se unha rocha é sedimentaria? Muller, preguntádelles. Queres me deixar atender? Mira que és pesada, Se non sabes nin do que fala. Pois contesta ti entón, Laura. Eu? Pois unha rocha é sedimentaria porque é rocha, é dura. Este tema é moi importante. Vou volo poñer no exame. Tendes que atender. Conduce a clase como se fose un rabaño de vacas. As rochas sedimentarias de orixe orgánica son aquelas nas que interveñen restos de seres vivos na súa formación. O caso máis evidente é o petróleo. O petróleo é unha rocha. A ver, Lois, ti que estás tan atento, explícanos como se forman as rochas sedimentarias. Eu estou guardando a información do disco duro. Deixa que procese, pero é unha lesión moi importante, Pelota. Vedes? Lois toma notas. E vos que? Veña, Lois, lénos o teu resumo. O que, Teño que pasar a limpo pola tarde, vale? Déixame ver. Non é nada. Non sexas tímido, home. Vou ler eu para que besades. Moi interesante. Pero que pon? Leen alto, non? Para mañá creo que me fajades un resumo do que expliquei hoxe en clase. Poño nota. Aí sabe, aquí entre nós. O xuiz que está de vez. Non. O que pasa é que entrou nunha espiral. É cuestión de tempo, hai que darlle tempo. Pero mira, non parecía tan grave. Home, grave non. Eu preferiría dicir delicado. Pero é un proceso lento. Pero o tempo arregla todo, xa veremos. Xa, pero a espiral é que é como un corno, logo, unha caramuxiña que se lle vai... Evaristo, non insistas. Non me gusta falar do diagnóstico dos meus pacientes. Non me quixera ver eu nese caso, Calquera día tocan ao difunto, meu. Podedes ir recollendo. Se sobrevivín a esta lección, xa podo ler a Biblia en verso. Que aburrimento, Esta tipa é unha torturadora nata. Sí, creo que fixas prácticas nun campo de concentración. E ti por que non lle dices eso a cara? Porque vai que lle dá a razón en todo, Espera vos fora. Lois, te queda. Meu home, parece que che meter un foguete no cu, non? Es un minuto. É que agora non podo. Así que aproveitando as clases para escribir cartiñas, Eu non fun, estaba no meu pupitre. Xa, e a quiña tiñas pensado mandar? Xuro, cheo, estaba dentro dos meus cadernos, eu só estaba... Vale. Ti non a escribiches, pero vasme facer un favor. O que queiras, borroche o taboeiro, frejoche, barroche... Has de dicir da miña parte o artista que escribiu isto un par de cousiñas, porque supoño que o coñecerás, non? Pode ser calquera. Calquera con mala ortografía. Pero entendéchela, non? Habíame gustar máis se tuvera menos faltas. Mira que escribir amor con H... Escribiu amor con H, mira que burro. Burro non sei, pero un suspenso en lingua merecíao. E mira esta outra. Escribiu lingua con iota. Pero é bonita, Había ser máis bonita con menos faltas e ben escrita. E deberes é con B. Escribiu deberes con V. Que burro é? Unha verdadeira chapuza, Lois. E bajalume é con V, non con B. De 8 só falla unha. Eso da miña terra é un notable, Faltas de ortografía, erros de concordancia... Puxo unha parida a carta, macho. Pero que, gustoulle ou non? Nin caso. Home, non. Seguro que lle empezache a poñer parvadas. Estimada señorita Aurea, non sei que... A ver, seguro que lle dixache que o seu cuiño en forma de pera che poña a sang. Non, eso non. Ves? É que así non chegarás a ningures, meu. As mulleres son moi románticas, entendes? E se non lles botas piropos deses, pois pasan de ti. Ti crees? Home, claro, teslles que falar dos seus encantos. Eu que sei, das súas pernasas, das súas curvasas, dos seus... Non será moi descarado eso, Fito. Non. É que con esa timidez non lle vas chegar ao corazón, Veña, escríbelle outra carta e fai a prova. E teño que facer outro exame oral. Paso, Pero que exame oral, Se
Se lle escribes cousas bonitas como as que eu che digo, que máis lle dará o exame oral ou o que sexa? Para min esas cosas non me saen, Fito. Home, experiencia hai que ter, non che digo que non. E ti neso cero. Seguro que nunca dache un bico con lingua. E ti si? A que saben, ah? Home, basicamente dependen do que comera ela. Eu que sei, bocadillo de noxilla, lambetadas... Así, se a tipa é maior, tabaco, basicamente. Ai, a que saberán os bicos de Aurea. Ecuacións de segundo grado, seguro. Mira, ti deixa que eu escriba por ti. Sacadei, ó. Ti tes máis faltas de ortografía que min. E se yo pido a Laura? Laura redata que nindiola, pero non sirve, non sabe. Como que non? Coñece mellor a psicoloxía femenina. Precisamente, meu. A ver se te explico. Laura sabe ben as necesidades que teñen as mulleres, pero non sabe como satisfacelas. Cóllelo. Sí, collo. Home, esa carta ten que escribir un home. Ti deixa men que atrás no papo, Pero controla, Controla. Ai, aí é onde te equivocas, macho. As mulleres o que non queren é que controlemos, senón que lles ataquemos directamente. Cóllelo. Vou che ter que dar unhas lesións un día destes, porque ti me impola, Estiven repasando as facturas do último mes e coa esperanza imos facer unha costeira revirada. Elena! Ai, pasei unha mala noite. Xa sabes que María está en Bruxelas e eu estou con Iria, pero está tan deprimida. Deprimida? E non se estará poñendo algo me cosiña? Despois está o de Carlos, que a xente comente, claro, a min tamén me afecta. Total que non dormín nada. Primeiro, estivenlle contando contos a Iria ata deshora. Despois, levanteime a cochala 3 ou 4 veces. Cambiaches os cueiros, cantaches unha nana, pero Lena, que Iria xa non é un bebé. Pois se viras que empecé a contar o conto dos 7 cabritos e quedou dormida. Pero non ves que Iria hai da xeración do Xonjoku e ti falaslle de cabritos. Que estás desfasada, Lena, convéncete. Pero que cousas dis, muller? Nos pasámoslo moi ben xuntas, O importante é que ela o pase ben contigo. Cousa que dubido. Menos mal que na escola ten xente do seu tempo. Ai, pois hoxe na mandei á escola. Estaba tan maliña que a deixei quedar na cama. E logo como fixeches eso? Que pasa, muller? Ten o teléfono para chamar se lle pasa algo, deixeille un par de batidos por se ten fame, e que lle vai pasar á nena? Que non pode faltar a clase e quedar na cama por un capricho. Ai, de capricho nada, A nena estaba moi maliña. Se viras con que olleños me pidiu que a deixase quedar. Ai, con ollos de sono. Con tanto meco está la botando a perder, Elena. Ai, que estriter, muller. Por un día que non vai á escola non lle vai pasar nada, rapaza. Hoxe pídeche eso. E mañá que a leves a por aventura. Tempo. Claro. E se me marea no recreo, que? É aí onde ten que estar. Xogando cos amigos e aprendendo cousas novas. Como se nota que non tes fillos, Rosa. E ti tampouco, Elena. Así que Lois está toliño por Aurea e mándalle cartas. Ben sabes, o rapaz prefiro anonimato antes que meter a soca. A cobardía e todas esas cousas. Como fixeches ti comigo. Eu? Sí, que tamén me mandabas notiñas, ou é que non te acordas? Sí, pero eu ia ao gran, E vaya notiñas. Parecían telegramas, escribía o meu nome ben de milagre. Sí, pois agora vou ter a oportunidade de practicar. E logo? Porque Lois díxeme que lle escribira ahora no seu nome. Ti? Ai, pois, se queres mandallas que me escribías a min. Con cambiar o meu nome polo seu xa está. Desde logo que pouco sensible é esa. As cousas que che dixi a ti non llas podo repetir a ninguén. Non era nada originais, Fito. Que se ollos como a fachos, que se beizos como a carabéis, que se mans como palmiñas. Sí, escribía cheo a ti todas esas cousas. E despois eran faltadas que non tiñan nome. Acabarase o repertorio, que? Pois, falalle das rochas metamórficas, seguro que a pon a cen. Mira, Laura, por favor, bótame unha man. Era boa, Fito. Eu non vou ser cómplice dunha falcatruada. É por unha axuda humanitaria. Ninguén como un home para falarlle a unha muller do que quero ir. Deso nada, Vos coñecedes vos mellor. Tendes psicología femenina. Intuición. É igual. Mira, Laura, por favor, faino por min. É que prometinlo a Lois. Que non? A ver, e se che invito ao cine un mes seguido, que? No, esquece o Fito. Pois, o que tens que facer agora é poñer a punto a tua imaginación. E xa sabes, beleza e vaguas escríbense con B. A mí que me contas? Fito, unha carta de amor sen beleza e sen vaguas nin é carta, nin é nada. Ai, sí? Mira que ben, non? Había días que non viñas por aquí, Carlos. Sí. Que hai, Carlos? Que tal? Ben, non son máis ou menos.
con ganas de... non sei de que, como afogado. Ti tranquilo, home, xa verás como todo volvo ao seu. Non tens que preocuparte de nada. Nin te ajaches de ninguén. Non hai que avergonzarse de nada. Non, xa, iso é o que digo eu. O que pasa, Carlos, é que estás saturado. Tens que desconectar. Sí. Portozás está sendo para ti o escenario dun episodio pouco grato. Sí. Di a verdade, Carlos. Non che agobia estar aquí. Sí, supoño... Deberías facer unha viaxe, Carlos. Sí. Desconectar de todo aquilo que che crea tensión, home. Marchar o máis lonxe que poidas. Xa, viaxar, sí. Non sei, o caso é que... Distraete, faime caso. Xa verás como volves novo, Xa verás como volves novo. Sí, eso. Viaxe, esquece. De vez en cando vou facer un alto no camiño, facer unha revisión dos propios códigos existenciais, Carlos, faime caso. Claro, sí. O inmobilismo e o apego a todo aquilo que che adverso non é nada bo para a túa recuperación, Xa. Pon terra polo medio. Aire. Sí, supoño que debería... Se eu puidese escapar deste súper, collía a caravana e íame ata Chechenia. A Chechenia, claro. O ambiente, Carlos, o ambiente é fundamental, é importantísimo, home, axuda a ver a vida desde outra perspectiva. Faime caso. Sí. Non sei. Cóbrame aí. Home, Fito. Pensei que viñes a arreglar a bicicleta e resulta que tes problema de amores. Sí, ó. É duro medrar, Manjui, tesme que axudar, Home, se fose cousa de cambiar unha buxía ou pinchar unha roda ou calquera cousa, sí. Pero... nese asunto con Laura é mellor que lle tires ti só do aire, Xa, é que necesito escribirlle unha carta de amor. E vaya, non teño nin idea. Ai, non tens nin idea. Pois a min Lauriña non che me inspira moito, que digamos. Home, pois pensa en quen queiras. Mira, ti pensa nunha rapaza que che guste, non? Que lle dirías? Tantas cousas, Fito, tantas cousas. Ai, se ela soubese. Así que hai unha, non? E a ti que che importa? Vaya, pois, se fose moi estreita, pois diríalle que tiña un corazón de 4 tempos e que pode esperar. Toda a vida se fai falta. Oi, se iso que dixache soa como a cu, Esa rapaza lanzada, que? Pois se a lanzada, diríalle que é moito barco para o meu título ou que lle falta da marcha atrás, non? Pero non, ela non é así. Quen? Áurea, dixo. Laura ou... Laura, non é Laura? Sí, Laura. Pois Laura. Vaya, se a rapaza... Se che gustase moito, non? E ela non o soubese... Como lle entrarías? Aí está. Aí está o problema. Darlle coa chispa que lle prende o corazón. Por aí, ves? Veña, sigue por aí. Pois eso, que unha máquina nova nas mans sempre dá problemas. Entón, habría que estudiala ben a fondo, desguasala se fixera falta, non é? Claro. Ata darlle co aquel. Sí. Manjui, desguasar leva a diarse. Dixo que se leva 2 puntos en riba do... É igual, sigue, veña. Pois eso, que iría suavizando ata lle dar co aquel, non é? Ata que fósemos un só. Entendes? Daquela sería así. Quero atopar a chispa que prenda o teu corazón. Desguasarei a tua alma ata sermos un só. Que? Manjui? Que? Sí, ti ponlle eso, que tala no peto, che. Eso ou que non che ríe un remaso. Ollo. Remaso? Que? Que tal che vai coa tua bonequiña? Con Iria, de maravilla. Esa nena é unha bendición. Mira, desde que está na casa, todos son alegrías. Sí, pois eu pensei que non vos levaríades ben. É que é moita responsabilidade e a ti víache un pouco perdida. A falta de costume, muller. Pero Iria moi colaboradora e se lle collemos o truco, É que ter unha nena baixo a túa responsabilidade é un cargo de moito carallo, Lena. De eso nada, mira. Iria faime compañía. Pórtase moi ben. E ves, nunca estiven tan relaxada. Eu sempre pensei que as nais tiñan que ter uns nervios de aceiro. Porque entre o colexio, as preocupacións, os disgustos, os accidentes, eu que sei. Ves, eso é o que non pode ser, Rosiña. Se os cativos nos ven a nos así, non collen seguridade. Elena, parece la directora dun xardín de infancia. Eso che moi relaxada.
Facer de nai é unha verdadeira escola, Rosa. Aprendes a minimizar os problemas. Sí, pois eu para eso creo que non teño aquel. Estresaríame. Ah, pois eu estou moi tranquila, eh? Xa. Ai, Deus. Sí? Iria, que che pasa? Non te levantes da camiña, eh? Vou agora, nena. Agora mesmiño vou por aí. Ai, Rosiña, nena. Ai, por Deus, que está maliña. Xa vexo, xa. Unha tranquilidade pasmosa. Pois veña, ata loguiño. Pase, ata logo. Hola. Hola, Pitusa. Que tal? Senta, encontraste ben? Sí, eu sí, pero veño por Carlos. Como estás tratando, non sei por se podo facer algo por el. Estás preocupada. Ven que che toma atención. Non, preocupada tampouco non estou. Non ha de ser nada grave, non? É que, non sei, está tan só... Coñezo eses ollos, ese sorriso, Pitusa, a mí non me enganas. Que lles pasa aos meus ollos? Traballo co xuiz, é lóxico que queire saber dele ou non. Carlos está pasando un momento, iso é todo. Ás veces a vida xogache malas pasadas, xa sabes. Sí, pero esa maneira de fuxir do mundo, de estar sempre só... Cando un ten problemas, a soidade ás veces é a mellor compañeira. Evaristo díxome que o viu polos acantilados. Diz que anda todo ensimesmado e nin siquiera lle contestou cando berrou por el. O baleiro, o silencio... Que me vas dicir? Sei moi ben de que me falas, pero hai que superalo, hai que asumilo e seguir. O de Carlos é distinto, Anselmo. Non sei, aquí en Portosás non ten ninguén con quen desafogar. Tamén eu acababa de chegar, lembras? Estou tan triste por mamá. Ai, Iria, por favor. Vostede que ir ao médico. Mira que se caes na anorexia. Que va, con 15 días na cama, listo. Home, se me pon a tele no cuarto, en 10 días estou nova. Que rapaza. A ver, que tens que recuperar forzas. Non me gusta a sopa. Pero, muller... mira, tens que comela para quentar o corpiño. Boteille un osiño de polo e fideo. Ten moita sustancia. A ver, come antes de que arrofíe, muller. Faino por mamá. Mamá, precisamente, nunca me fai comer o que non me gusta. Moi ben. Pois vou ter que chamar. De verdade? Sí, chama. Dille que veña. Pero, muller, co ben que o pasamos as dúas soiñas. Mamá, polo menos non me trata como un bebé. Moi ben, moi ben. Pois como non comas todo, vouche poñer na merenda. Ti verás. Non quero. Vai comendo. Cando volva quero ver o prato baleiro, eh? Desguazar non leva diera ese fito. E despois de corazón deberías poñer punto e seguido. Non xallos por a Aurea, non? Non o vou facer eu todo. Pero que, entendes? E o comezo de frase sempre en mayúscula. A ver, gustache ou non che gusta? Vaya, non está mal. Nada mal. E ti crees que a Aurea, vaya, pareceralle a morabondo? Calquera muller estaría encantada de recibir unha carta así. Non sabía que foses tan romántico. Isto, unha routada que me deu, eh? Pois xa che podían dar as routadas así comigo. Xa me deu. Estas palabras saíron de min porque estaba pensando en ti. Que bonito. Estás feito un poeta. Quero atopar a chispa que prenda o teu corazón. Que? Que me miras con esa cara? Víchelo lobo ou...? A ver, dimo mirando os ollos. Desguazarei... Pero isto que é, un exame ou que? Non a sabes. Non a sei. Muller, eran as 4 da mañán. Pasei toda a noite en vela, Ainda me parece que teño a memoria algo dormida. E non será que a frase non é túa, que copiaches un libro ou algo así? Si, un libro que ten faltas de ortografía, non? Se che parece. Moi ben, Lois, moi ben.
Ben, ortografía e ideas moi claras. Felicítoche. Non se merece. A ti non, claro, o que escribiu esa carta. Se soubese quen é, había que ter en conta para subirlle a nota. Pero justo que di a carta, non? Outra cousa. O estilo da carta precisa de certa habilidade para non caer en redundancias. Entón, o que dije a carta dache igual? É unha carta bonita, sí. Correcta e digna de ler. Pero non a vas contestar. Se queres, doulle ao dono, Lois, é difícil saber a chispa que prende un corazón. Hai que saber das dúas partes. O universo mecánico aplicado aos sentimentos paréceme unha metáfora moi original e ten un poder evocador fora do común. Tamén hai precedentes na dramaturxia española. Un corazón con freo e marcha atrás, por exemplo. Mira, eu teño que marchar. Espera, é moi importante. Ti imagina que alguén che desjuasa a alma. Pero desjuase como aniquilación dos sentimentos, como a penetración íntima. Espera aquí, vou buscar a enciclopedia. Non te movas, Que, como foi? Pasa de min, tío. Ni siquiera se decatou que a carta ia por ela. Cousa que perde, meu. Si siga así, eu marcho, Para ver, eu que sei. Gustoulle a carta? Encantoulle, pero como se che correu xo do desguaxe ou da chispa de non sei que? Isto. Vaya, deixando voar a imaginación, máis que nada, despois de darlle moitas voltas aos miolos. Que pasada. A ela encantoulle o estilo, pero noto algo distante. Pois entón deixa, meu, esas son as peores, e non che cobro porque non hai cartos que pagan o que fixen eu por ti, Non me deixarás ahora colgado, Fito. Como que colgado? Acabouse, comigo pa outra non contes. Unha só máis, Fito. Parte que che parece que son Quevedo? 2 frases nada máis. Unha carta nada máis. A ver, Fito, ti tes experiencia. Home, experiencia sí, pero a inspiración non se ten todos os días. A ti non se me falta inspiración. Ti eres un hijón de primeira. Home, neso non te equivocas, Os acantilados non son un bo sitio para pasear as penas, e menos pola noite. Uns prefiren a noite e outros o día para chorar as súas penas. Son distintas formas de enfrontarse a un fracaso. Tanto che doi o noso, Anselmo. A verdade é que non me fixo gracia ninguna. Pero aquí estou. Peña, estás perfectamente. Ese é o que me pon medo. Que Carlos nunca irá seguir. Carlos está pasando un mal momento, estáse buscando a si mesmo e ha de tardar algún tempo en atoparse, pero sabe moi ben o camiño de volta. Estás seguro? Non soportaría que lle pasase algo. Que sorte é ter unha amiga como ti. Só por iso xa paga a pena seguir. Ai, non sei. Fun tan seca con el. Nunca lle demostrei afecto. Os que te coñecemos, perdoámoste, Pitusa. De todo. Perdoámoste, pero non esquecemos, Que tal van os preparativos da boda? Ai, pois Iria estaba ardendo de febre e a min case me para o corazón, Mira ti como se pon por unhas décimas de febre. Cala, muller, cala, que o peor non foi eso. O peor é que chamo a Anselmo para que me veña a ver e dime que todo é finxido. Resulta que Iria, cun chisqueiro, quentou o termómetro e así ata 40 graus. Os rapaces son o demo. Sí, son terribles. Se eu vos contara... Conta, muller, que presa tes. Pero, por favor, xurádeme que non ides dicir nada, vale? Muller. Teño un alumno que me escribe cartas de amor. Conta, que daqui non sabe nada, Polo que máis que irades é discretas, Non é cousa de andar contando por aí. Non, claro, non. Pois resulta que o alumno ese mandame unhas cartas que non escribe el. E ti como sabes que nas escribe el? Muller, porque sei a onde pode chegar a imaginación dun rapaz. Non estes tan segura, os rapaces agora son moi adiantados, xa me entendes. Unha historia de amor con alumno é un asunto moi peligroso, De historia de amor, nada. Eu leo a carta. E despois corriso adiante del para que repase a ortografía. Sí, muller, sí. Ti andas o jaro. Pero ti sabes a cantidade de suicidios infantís que se producen ao ano por un desenjano amoroso? Como é esa, Elena? Cantos. Son parvadas sen importancia, muller. O raro sería que non se produciran. A mí o que me gustaría saber é quen lle escribe esas cartas. Seu pai, seu irmán... Ten que ser alguén con moita sensibilidade. E con talento, Neses versos vese a man dun home tenro e seguro de sí. E ti como sabes tanto de homes? A necesidade. Cantos mos estiveches, Aurea? Os suficientes. Sí, pois sería na facultade, porque o que aquí en Portosás, os olliños, nada máis eran para ver os libros. Que par de lurpias. E ti, que ripipi, anda, que se me andiveran a min agora con cartiñas de amor, xa os teña postos de paseo. Ai, cada un sabe o que ten e o que non ten. E se vos dixeran que van desguasar a vosa alma, que, Deus retórselle pescoso.
Esa debería ser. Cóbrame, que Rapa te iría mozo de só, nas ainda lle túas vai pasar curvas. algo, Beleza metalizada e esvaradía. Máquina potente nas miñas mans sería, só o motor da miña vida. Lévame á meta. Frea, macho, frea, que me mato, Non ves que non ci posso seguir, oh? Genial! Fenómeno, ese verso... Fenómeno, tío, fenómeno. Pero que verso? Ese, tío, ese, mira. Frea, Laura, frea, que me mato, ou pensas que teño un 4x4, Ui, que mal estás. Escribe. Saltaremos balados, saltaremos fochancas e outeiros. Oxalá nunca pinche está morto do terreo, oes? Esto de facer versos éche como rañar, Todo conta empezar. Sí, pero por hoxe deixámolo, Que a Laura xa lle vai chegando con isto. Sí, e logo dis que... Vai, que lle gustou outra carta, lo. Encantoulle, meu. Ela. Dis que dorme con ela no rejaxa e todo, Pois logo, se eu quixese, podía che roubar a moza. Como saiba ela que non é o que sentes... Ai, si, e ti séntelo, non? Home, o sentimento poño yo todo, che. Ou que? Ai, pois tranquiliño, que Lauriña é miña. Vai. Iria. Hola, neniña, como estás? Mal. E logo que che doi? Todo. Encontrome fatal. Debe de selo a febre. Calor non das? Pois, a 5 minutos botaba lume. E como non me chamaches, nena? E o batido non tomaches? Non, collín unha fanta. Que me trouxeches? Pero ti? Así que estabas enfermiña, Estou. Vestime así para non ter morriña, Así vístese mamá. Así vistes un espantallo. Que pouco... Veña, quita eso de enriba. Que pouco comprensiva es. Podo ver os regalos xa? Vaiche encantar. Que é unha mini cadea? Non, Iria, é algo moito máis romántico. Que son? Os compas de Ricky Martin? Frío. Veña, Elena, damo. É que che teño que dicir unha cousa. Isto non trae explicación ninguna, sabes? Entón, non é un ordenador portátil? Toma. Quero que saibas que me costou moito desprenderme del. Era da miña avoa, foi da miña tía Carmen, e despois fui meu. Agora, cando ti o leves, pois esta casa vai quedar baleira, pero ti merecelo todo. Aquí é unha preciosidade. Sabes como se chama? Elena, non me tome o pelo. Onde está o meu regalo? Por onde se abre? Para que a queres abrir? Para coller o regalo que leva dentro. Este é o regalo, muller. A boneca. Non che gustou, Así que che mandan cartas de amor. Que sorte tes, non? Son unhas cartas preciosas. E ti estarás toda contenta, non? Dixo eu. Manda máis un alumno, Un alumno. E sabes quen é xa? Que máis ten quen sexa? O caso é que fálame dun amor 4x4 e de desposarme a alma, cousas así. E ti estás segura de que son para ti? Segurísima. Manda máis nun sobre co meu nome e ponas enriba da miña mesa. Que che parece, que non son merecedora de tanto afecto ou que? Non, eu non dixo por eso, eu sei o que me dixa. Son preciosas, Manjui. É que nunca ninguén me dixera nada tan bonito. Son unha maravilla. A ver, tanto che gustan esas cartas, logo? E como non me van gustar? Se che dixo a verdade, a última deixoume moi tocada, Dixía así. Frea, Áurea, frea que me mato. No, sí, sentimento ten, sí. A cara non a coñezo, pero o home que escribiu esas cartas ten que ter un algo especial. Ouro puro. Vaya, tratándose de un rapaz que teña alma como te dis, claro. Non, a mí non me engana, Esas cartas non as escribe un rapaz de 15 anos, que va? É porque non logo. Os poetas sempre dixeron que a vocación que nace moi cedo, Ademais, que foi que máis che gustou das cartas? Todo. Gustoume todo. A disposición da estrofa, a comparación entre o universo mecánico e os sentimentos máis íntimos. Pero, sobre todo, o que máis me gustou é esa paixón que hai soterrada nos conceptos. Xa. Non sei. Mira, non nos coñecemos,
pero é como se atopara a miña alma semelja. E ti serías que ande namorarte dun home así? Como queres que te explique, Manjui? É como se esa persoa prendera a chispa do meu corazón. Non sei. Claro, a miña vida transcorre non máis que entre motores queimados e montes de ferralla. O meu corazón non máis que unha mancha de jalipote no peito. Ti tamén lle das a poesía, Mira, estabas e marchaches. E o meu corpo rincha coa despedida. E non volvas cambiar sin pisar o embrague. Manjui. Manjui. Pero nada que ver co teu admirador secreto, que non? Quen será? Non sei. Ni non sei, ni o quero saber. Ni me interesa tampouco, Calquera que non tiña máis nada que facer. Voume, Melgacho. Sigo o rumbo que me trazou o destino. Cando o barco sai de Porto, nunca sabe se a volver. Sí. Por si acaso, quería dicirche adeus. Adeus díselle aos mortos. E aínda así, eses tampouco marchan de todo. Xa. Tamén hai barcos que tardan días ou meses. E algúns pérdense no camiño de volta. Home, se van a pique, non será pola súa vontade. Xa. Depende da dificultade da travesía, non? Se o patrón o goberna ben, non hai problema. Sí, pero a terra é moi grande. A terra será grande, pero Porto Sás é un mundo. Fora daqui non hai nada novo. E tamén hai moitos náufragos. Ti boja a favor do vento. Ir contra o vento é perigoso. Gracias, Melgacho. Intentarei, non? E recolle as velas cando hai calma. Aforra forzas para o temporal. Lembrarei, non? E cando o salitre che como os miolos, venme ver. Xa sabes onde estou. Daquela non podo ir moi lonxe. Por moi lonxe que vayas, non hai distancia. Capo leva acento, non, Fito. E Gardalama se congueino con Jota. E se empezou a estar farta das cartiñas de Morauria. Pero, Laura, a mí gustasme ti. Fartiña metese xa con tanta poesía e tanta paixón. Muller, é por Lois. É por Lois, pero escreves ti, verdade? E a min, por que nunca me dis cousas desas? Porque ti xa o sabes, Laura. Vaya, ti non sabes que me gustas. Ai, moi bonito. Ou sexa que Aurea é o faro que te leva pola estrada e eu só che gusto. Pero, Laura, eu iso escribino pensando en ti, entendes? Sí, escribes pensando en min, pero mandas a outra. E ti crees que eu podo estar tranquila con un mozo así? Home, habendo confianza, non? Por culpa da confianza hai moitas cabezas cheas de cornos. Pero eu sonche fiel, Laura? Parece que estás un pouco xelosiña, non? E como habías estar ti se me mandase notiñas de amor a outra? Ai, eso... Pois xa estás, escribindo outra, máis longa e con máis estrofas e rapidiño. Pois pensaba que non che gustaba, Pois agora sí. A que parece outra cousa? Vi que estaba pedindo a berros un cambio de look. A miña Victoria Eugenia. Pero que che fixeron? Unha antigüidade de 50 anos. Con máis motivo. Os 50 hai que reciclarse, non che parece? Esa pinta quitalle anos, non? Ti tamén deberías de tinguilo pelo, pero de outra cor. Ti pensas, eu... Non sei. Claro, muller, é uns piercings. Non che gustan os piercings? Os piercings? Isto? Ai, que grima. Pois un no Vigo favorecíache moito, Non Vigo ni me fales, Pois no Vigo non há nada. Se souberas en que sitios poñen algunhas... Ai, Iria, que desagradable. Elena, ti estás un pouco bella, Eu creo que deberías de modernizarte. Pareces unha do Xurásico. Eu do Xurásico, Pois ti moi moderna. Touche unha xoia de museo e que me devolves. Unha descocada de discoteca. Pois vi que está moi riquiña. Riquiña.
Pois agora vas quedar na cama ata que chegue a tua nai. Como queiras. A ortografía de Laura, a letra de Fito e unha primeira carta de Lois. Queredesmo explicar? Eu só corrixín o que estaba mal. Algún delito neso? Fuches cómplice, e os cómplices tamén as pajan. Necesito saber quen é o autor. Non me vas subir a nota en literatura? Queredesme dicir quen escribiu esas cartas? Non che podemos dicir. Porque é unha especie de violación da correspondencia, non? A correspondencia de quen se son anónimos? Eu non fun, Cartas, macho. Necesito falar co autor desas cartas. Non quere publicidade. Mira, desto é un problema. Por unha banda, tanto ti como a Lois sodes bastante negados en literatura. E cuns escritos así deberíamos poñer un sobresaliente. Fun eu. Eu tamén aportei algunha cousa, Si ti non escribiches nada, o sobresaliente para min que fun eu que nas escribiu. Así que xa o vas poñendo. Laura, Lois, saíde. Pero... Saíde. Quero que deixes de facer parvadas, oiches? Eu non son unha igual túa. Eu son a túa mestra, como unha segunda nai. E como volvo a ver basiles ou tomaduras de pelo deste estilo, non pases de curso en varios anos, entendido? Sí, pero... agora teño menos faltas, non? Pois agora pensa en non faltarlle o respeto a ninguén. E a estudiar. Ou queres ir ao mar? Ese é o que quero. Ti non sabes nin o que queres. Anda, sale. Iria, quero falar contigo. Iria, Iria. Iria, estás agachada? Perdoa, muller. Iria. Sinto, paseime contigo, Iria. Onde estás? Sal. Iria. Iria. Abre, Iria. Sei que estás aí. Vou entrar, Iria. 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 A ver, muller, tranquilízate e escoítame un momento. Mira, Celia non está. E María ainda non chegou de Bruselas, Eu non podo mover a policía así. Pero como non así, vas poder Elena? mover a policía? Pero ti non te das conta que isto é urxente? Pero é que non pode ser que Iria desaparecera, muller. Busqueina por todos os lados. Chama a policía, faime un favor. É imposible. Estou aquí. Hola. María. Benvida. Como vai? Como foi eso? Moi ben todo. Teño que falar contigo, María. Pois nada, xa falarás. Oiches, moitas gracias por me quedares coa nena, De Iria, precisamente, che quería falar, Si, deuche moita guerra, non? Non. A guerra dixeu a ela, claro. Por iso pasou o que pasou. É que pasou, porque ela díxome que a tratarás como unha raíña, Dixo, cando a biches? Si, agora que pasei pola túa casa a recollela. E faloume maravillas de ti. Si, e sei que lle compraches unha boneca. Que dis que é preciosa. É preciosa, sí, pero non lle merquei. Era miña de cando era pequena, María. Pois nada, ela faloume que polo visto lle cumpriches todos os caprichos, que fostes moi boa con ela. Pero non ten ninguna importancia, muller. É logo. Non é porque eu sexa a súa nai, pero é un encantiño, non? Que che vou dicir eu a ti, que a la nai. Claro, é que sabes que pasa? Que ás veces coas nais finxen e despois por aí, polas casas de fora, son como son realmente, claro. Pois ben pensado, eu case prefería non tela de visita, Ai, si, querela ter todo o ano? Pois leva a miña filla que eu teño abondo aguantando a todo o ano, Sí, podo me imaginar. Ei, adiante. Hola, Elena. Hola, Iria. Tiñas razón. Aquel destino non lle caía nada. Gustache agora? Non é o que era, pero... os tempos cambian, non? Eu tamén teño un regaliño para ti. Xa verás. Que che parece? A ver. Os compás de Ricky Martin. Que pensabas? O que fai o Liceu. Que me dicías que che gustaba? Que non, home, que non. Que non. Me dixeches que eran para a Laura, ao final foron todos para a Aurea. Pero, Manjo, e desta vez é certo. A Laura gustaronlle tanto as cartas que se non lles... Home. Vaya, quero dicir que se non me editas ti unha carta desas, pois... Pois vasme deixar, tío.
tal é que facer por un amigo, che. Xa sabía eu que entre homes todo se ia solucionar, E dis que estás celosa. En pleno ataque de xelos, meu. A ver, escribe. Ao meu lado ti, compañera de viaxe. Diante de min ti, sempre moi preto. Non quero frear para non che dar. Miro polo retrovisor e vexete a ti. Ninguén máis que o piloto a nosa máquina. Vale? Que Laura... Laura é moi madura, quer máis, veña, sigue. Oh, cara, como que? Pois todas as cachas de recitarse poemiñas, fito. Mira, Manjo, é que ten que ser unha carta moi longa, moi abundante, con moitas cousas desas que aqueles, non sei como lle chaman, ó. Aqueles. Isto non lle chega nada, veña, sigue. Oh, eso de insaciable, eso... Como a bichicomas. Non é como a bichicomas. A ver. Como levarche comigo e non ter un accidente? Posme en perigo, levasme a imprudencia. Quero pasar de ti e os ollos resístense. Un sinal de stop, non o vexo. Freo tarde, mal, arrastro. Sigo che vendo. Déxame a mirada libre ou mátame. Todo non pode ser. Ainda máis descordal aquela, meu. Uf. Xa está, ala. Ala, eu marcho, Contigo xa falarei eu despois. E contigo vou falar agora. Eso foi cousa deles, Derrapan nos ollos nas túas curvas. Beleza metalizada e esvaradía. Máquina potente nas miñas mans serías. Lévame a meta, motor dos meus días. Ao meu lado ti, compañeira de viaxe. Diante de min ti, sempre moi preto. Mira, Fito, despois de ti hai que poñer coma. Pero que, aquela che? Está ben, non? Digo cho despois, déxame seguir. Vale. Non quero frear en seco. Que? O principio de frase sempre en mayúscula, pero sempre. É para iso me pides que te escriba? E por que non paras de protestar e aprendes un poquinho, Fito? Non quero frear en seco para non che dar. Bueno, como metáfora non vai mal. Si, haberá algo aquí que che guste, logo. Que escribiches retrovisor con V. Moi ben. Miro polo retrovisor e vexo a ti. Ninguén máis co pilota a nosa máquina. Posme en perigo. O furacán de Porto Sás chegou sobre rodas e repasou esta encrucillada da Costa da Morte ensarillando os destinos na Rosa dos Ventos. Por aí se van Áurea e máis Manjui, desnortados de tanto amor, desguasados sabicos en riba dun motor de 3 tempos. Por aí se vai tamén Carlos, estrada adiante, polo camiño do sí ou pola ruta do quen sabe. Misterios da vida e misterios do amor. Unha carta no vento e un destino incerto. O furacán de Porto Sás fai preguntas, pero quen pode ter as respostas? A resposta segue estando no vento que soa nesta repichoca.